Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de xoves, día 22 do mes de xaneiro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Pois imos a falarlles de que este venres, mañán, hai contacontos. Falaremos de sábados de baile para pasado mañán, tamén do programa de promoción da saúde, falaremos do DNI que se pode renovar en Cerceda a principios do mes que ven, e tamén do servicio de pediatría do Centro Médico de Cerceda, que xa estará toda a semana en Cerceda despois de reclamalo. Falaremos de probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos, do CPI o Cruce de Cerceda que vai a conmemorar o seu 50 aniversario, en concreto foi onte o día no que se cumpliu. Falaremos de doazón de sangue, da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo e dunha nova convocatoria de axudas á natalidade da Xunta de Galicia. En cantos deportes estamos a xoves, sabemos o calendario deportivo da fin de semana, repasamos os partidos e en canto tempo seguimos con esa borrasca profunda, Ingrid, que así se chama, e que nos vai afectar na xornada de hoxe e tamén na xornada de mañán, incluso para os próximos días. Mañán venres, día 23, haberá un contacontos na Biblioteca Municipal de Cerceda. Será ás 5:30 da tarde para os máis pequenos da casa, para nenos e nenas de 0 a 5 anos está recomendado. O contacontos se chama A Viaxe de Nano, así que xa saben, para pasalo ben, para disfrutar cos máis pequenos da casa, este venres mañán, día 23, na Biblioteca Municipal de Cerceda, ás 5:30, de xeito gratuito, de 0 a 5 anos, A Viaxe de Nano. Así se chama este contacontos de mañán venres. E pasado mañán, sábado, hai sábados de baile. Este día 24, este sábado que ven, de 7 da tarde a 10 da noite, no local social de Cerceda, o dúo Charada será o encargado de poñer a música, o resto, os asistentes á diversión. Todo elo dentro deste programa de sábados de baile que será máis inmediato este próximo sábado 24 de 7 da tarde a 10 da noite no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho. O dúo Charada será o encargado de poñer a música. Por outra parte, o Concello de Cerceda, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, organiza un programa de promoción da saúde que xa comenzaba a pasada semana e vai a ser todos os xoves ata o mes de xuño. Abrangue actividade física, alimentación saudable, hixiene do sono e benestar emocional. Vai a ser dende este mes de xaneiro ata xuño en actividades teórico-prácticas. Son no viveiro de empresas de Cerceda todos os xoves ás 11 da mañá. O programa comenzou xa ca alimentación saudable que se está levando a cabo. Hoxe, xoves pola mañán, tivo lugar a segunda destas sesións teórico-prácticas sobre alimentación saudable. Incluso tamén poden facer talleres de cociña. Tamén haberá obradoiros prácticos de almorzos saudables, etc. O segundo tema é o de benestar emocional. Haberá tamén charlas informativas e sesións prácticas pensadas para cuidar a mente e as emocións. Serán tamén os xoves, desde este xoves dende hoxe ata os xoves 12 de marzo, ás 11 da mañán no viveiro de empresas de Cerceda. E por último tamén haberá xornadas de actividade física con sesións informativas sobre conceptos básicos da actividade física e as recomendacións. Van a ser dende o xoves 26 de marzo ata en adiante, porque tamén haberá camiñatas e paseos por contornos do Concello. Eso será ata o mes de maio. Se queren ter máis información ou inscribirse, é gratuito. Poden chamar por teléfono o 881 98 15 53 ou poñerse en contacto cos servicios sociais do Concello de Cerceda.
E se vostede quere renovar o DNI, pode facelo en Cerceda, tamén o pasaporte. Xa está aberto o plazo para poder renovar o DNI, para pedir cita para renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Cando se faga este trámite será o luns 9 de febreiro. Luns 9 de febreiro é cando ven o equipo da Policía Nacional para facer o trámite da renovación do DNI ou do pasaporte. Hai que pedir cita nas dependencias da Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello. A próxima visita para renovar o DNI será despois o 14 de abril. Falamos agora do servicio de pediatría, que vai a estar definitivamente toda a semana en Cerceda. Ante as queixas dos pais pola supresión do servicio de pediatría os mércores en Cerceda, o Concello cercedense, a través do seu alcalde, Juan Manuel Rodríguez, contactou coa xerencia do Área Sanitaria da Coruña para xestionar ese problema, como xa pasou noutras ocasións. A noticia é que dende esta semana xa se recupera o mércores como día de consulta de pediatría, quedando o servicio disponible todos os días da semana, de luns ao venres, no Centro de Saúde de Cerceda. Hai anos que a área da pediatría de Cerceda ten sido obxecto de acción política do Concello e tamén institucional. Xa foi protagonista de varias iniciativas parlamentarias por parte da eurodiputada cercedense Begoña Rodríguez, diputada cercedense Begoña Rodríguez. Por outra banda, tamén constituíu o motivo de múltiples conversacións que leva mantido o alcalde ao longo dos anos con responsables do Sergas. Cerceda é un concello cunhas tasas de natalidade con tendencia ascendente nos últimos anos, no que de ningún xeito se pode xustificar unha minorización nesta prestación. Por lo tanto, os luns, martes, xoves e venres seguirase ofrecendo de primeira hora ata media mañán, mentras que o mércores se vai a ofrecer tamén de media xornada en adiante. En este caso, quedou, polo tanto, solucionada esa demanda dos veciños en canto ao servicio de pediatría. Máis temas, falamos das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos. A Consellería de Educación vende convocar as probas para a obtención do título de graduado en ESO para maiores de 18 anos para as convocatorias de marzo e de xuño. O plazo de matriculación para a primeira delas será do 26 de xaneiro ata o 6 de febreiro, isto para os exámenes do 27 de marzo, e será dende o 7 ao 17 de abril para os exámenes do 5 de xuño. Deben presentar a solicitude, DNI e certificación académica de probas superadas, de ser o caso. As solicitudes poden presentalas no Instituto Eduardo Pondal da Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago, que son os máis próximos. Para ter máis información, poden chamar aos servicios sociais do Concello, poden chamar, mellor dito, ao teléfono xeral do Concello, o 981 68 50 01, e ali que lle pasen ca Oficina de Promoción de Emprego de Belén Viqueira ou tamén de Javier Rodríguez. Poden pasalo directamente ou, se queren, poden chamar tamén ao teléfono da Xunta 981 54 65 49. Máis temas, o Colexio Público Integrado O Cruce de Cerceda conmemora 50 anos. Concretamente, onte, mércores día 21 de xaneiro, era o aniversario. Foi o 21 de xaneiro do ano 1976, cando o Boletín Oficial do Estado, o BOE, publicaba a orden de creación en aquel momento denominado como o Cruce, Colexio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica EXB. O Cruce ten previsto celebrar o aniversario con diversas actividades ao longo do curso. Unha delas, unha festa aberta, o romería, programada para o sábado 14 de marzo no propio recinto escolar. Estarán chamados a participar comunidade escolar, exalumnos e exprofesorado, tamén incluso desa parte festeira e musical se van a encargar tamén alumnos e exalumnos nunha mostra da viveza musical que deu este colexio. Ali estarán grupos e artistas que pasaron por ali, salientables como os componentes de Cenzar, de Mr. Camándula, Carlos Xenderal ou Broa. Nos próximos días tamén se poñerán a venta tickets de cara a asistir a esa xornada, na que tamén haberá fotografías históricas, visitas ás instalacións e sorpresas.
en este caso, o poñerse en marcha o novo colexio, se suprimirían as unidades nas que ata entón iban os estudiantes, 2 no campo da Feira, un en Gontón, 2 mixtas na Picota, unha en Abeleira, unha no Pedregal, no Barroso, en Quintán Liñares, en Vilar de Fraga, e, en este caso, firmaba esta orden de creación do cruce Federico Mayor Zaragoza o 18 de novembro do 75. Naquele momento era subsecretario de Educación e Ciencia do Goberno de España, despois sería director xeral da UNESCO. Pois máis temas, falaremos de doazón de sangue, porque o luns que ven se pode doar sangue en Cerceda. Este luns que ven día 26 no campo da Feira de Cerceda, pola tarde, dende as 4 ata as 9, se pode doar sangue. O tocar doados estará este luns que ven pola tarde no campo da Feira de Cerceda. Tamén a semana que ven tócalle recollida de lixo voluminoso porta a porta, porque o vindeiro venres día 30 é o último venres de mes, polo tanto corresponde a recollida de residuos voluminosos, aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa, unha recollida especial que promociona o Concello de Cerceda. Se realiza os últimos venres de cada mes, polo tanto o venres que ven día 30 corresponde. Deberán depositar o día anterior a recollida antes das 7 da mañán. Queda totalmente prohibido depositalo con máis días de antelación. Para facer uso deste servicio deben de chamar os teléfonos da empresa concesionaria, que é o 981 69 30 72 ou o 616 167 131. Deben de chamar aí e indicar o lugar onde van a depositar ese lixo voluminoso. Pasamos xa ao apartado deportivo para falarlles dos partidos da fin de semana, comenzando polo fútbol, pola primeira Galicia, primeira categoría Galicia, donde o Queixas, que ven de vencer a domicilio brillantemente, reciben a casa o Cacheiras. Queixas-Cacheiras. O partido é o domingo, ás 4:30, no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia, os 3 representantes que temos teñen estes partidos. Aranga, Atlético Cercedense. O Atlético Cercedense xoga fora da casa o domingo ás 5 da tarde en Aranga. Rodís, Visantoña, o domingo ás 4 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. E San Martiño, Carral B, tamén é o domingo ás 4:30 no Roxo. No fútbol femenino, en este caso, non haberá xornada nesta fin de semana. E no fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuveniles xogan na casa contra o Sada. Atlético Cercedense Sada, o partido é o sábado, ás 4 da tarde no Roxo. Os cadetes tamén xogan na casa, pero o domingo. Atlético Cercedense Cadete, Bergantiños D, o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Os infantís tamén xogan a casa, Atlético Cercedense Infantil, Carral B. O partido é o sábado, ás 6 da tarde, no Roxo. Por a súa parte, os máis pequenos, alevíns, xogan fora da casa, o Alevín A xoga en Pallosaco. Pallosaco, Atlético Cercedense Alevín A, o sábado, ás 10 da mañán en Pallosaco, mentras que o B xoga na casa, Atlético Cercedense Alevín B, Abellá B. O domingo, ás 11 menos 10, no Roxo. Os benxamíns xogan fora da casa o A, Unión Campestre Atlético Cercedense Benxamín A. Xogan este sábado a 1 da tarde en Montrobe. Mentras que o B xoga na casa, Atlético Cercedense Benxamín B Abellá. Xogan o sábado ás 11 da mañán no Roxo. E pola súa parte os prebenxamíns xogan fora da casa, Pallosaco Atlético Cercedense Prebenxamín. Xogan este sábado ás 11 da mañán en Pallosaco. En canto ao fútbol de veteranos, non hai xornada en ningunha das categorías. Xa pasamos a falarlles do tempo, este tempo revolto que temos. Galicia seguirá durante mañán venres baixo a influencia desta profunda borrasca chamada Ingrid. Está situada ao sur de Irlanda, con unha situación na que agardamos intervalos anubrados con chubascos localmente treboentos, ocasionalmente con sarabia. A cota de neve sitúase entre os 400 e os 600 metros e as temperaturas sufrirán un lixeiro descenso, con xeadas en zonas do interior moi intensas na montaña e con máximas, con valores moi baixos para esta época do ano incluso. Os ventos soprarán do sur
do suroeste, moderados en xeral, fortes no litoral e nas zonas altas. Atención para mañán, polo tanto, porque haberá chubascos localmente trebuentos, acompañados puntualmente de sarabia e acumulacións importantes de neve por riba dos 600 metros. Pois con o tempo rematamos este informativo. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.